moi bo día a todos e a todas e moitas grazas por participar nesta presentación do número 54 da revista Raigame. Como ben sabedes, a revista Raigame é unha publicación do ámbito científico, etnográfico e etnolóxico que levamos publicando xa dende hai 54 números xa, como vedes é o número 54 dende a Deputación de Ourense grazas ao Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo. É unha publicación que eu creo que das máis agardadas polo público xeral das que fai a Deputación e que forma parte dese compromiso que ten a institución coa cultura, non? A verdade é que estamos a falar dun número moi especial. Como todos sabedes, neste ano no que tanto se está a falar dese famoso eclipse, pois este é un dos elementos centrais da publicación do número da revista Raigame, e vemos como se dedican páxinas e artigos a falar da astronomía, do vínculo da astronomía coa nosa terra, e ademais das colaboracións, como sempre, que hai con sobre oficios tradicionais e sobre cuestións de ámbito etnolóxico e etnográfico. Eu quero agradecer en nome da Deputación de Ourense tanto o Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo, aquí representado por Xavier Fernández, como a todas as persoas que achegaron o seu coñecemento en forma de artigos e de colaboracións a este número da revista, polo seu traballo e por facer realidade que unha publicación como a Raigame ano tras ano continúe captando a nosa atención, a atención dos lectores, e siga a ser, como dicía antes, unha publicación de referencia na provincia. Acompáñanos tamén na presentación Xavier Viana, que é un dos colaboradores que ten un artigo tamén neste número 54 de Raigame. E pola miña parte nada máis, reiterar ese agradecemento en nome da institución, da Deputación de Ourense, a todas as persoas que fan posible que Raigame siga vendo a luz, e paso a palabra a Xavier Fernández. Bueno, moitas gracias. Pois nada, como ben dicía César, aquí temos o número 54. Tentamos nesta edición, como facemos casi sempre, tratar temas de actualidade, e obviamente neste ano 26 un dos temas que está acaparando todas as portadas é o eclipse que vamos a ter en agosto. Abrimos a revista con un bloque dedicado a esta temática e non nos centramos solamente no aspecto, digamos, astronómico e científico do efecto do eclipse. Tentamos profundizar, afondar un pouquiño no aspecto máis humano, máis antropolóxico, máis relacionado coa cultura tradicional que pode estar ao redor de todo isto. Entonces, despois Xavier afondará un pouquiño nos artigos. Buscamos a colaboración de diferentes escritores, autores que aportan a súa visión máis antropolóxica sobre este tema. Despois tamén, máis adiante, tratamos algún outro tema que tamén está de actualidade, como é a toponimia. Hai que contamos coa colaboración duns rapaces, un grupo de aquí de cerca de Esgos, que está facendo un traballo moi interesante sobre a microtoponimia, que realmente é o que máis se está perdendo do noso pobo, da nosa cultura. Algún artigo máis sobre a beceira, o pastoreo, que se traballaba en un sistema de pastoreo que se traballaba nas montañas en toda Galicia, en máis zonas tamén do Estado, e isto enlazámolo coa nova escola de pastoreo que se acaba de crear o ano pasado pola Xunta, pola Consellería de Agricultura. Como digo, a revista intenta sempre tratar temas de actualidade. Unha vez máis, aquí o temos. Esta revista despois distribuímola gratuitamente a todos os centros educativos da provincia, museos, bibliotecas, centros universitarios, e tamén a todo o público que queira chegarse e recollela tanto no noso centro como no Servicio de Publicacións da aquí da Diputación. Sen máis, agradecer unha vez máis a todos os colaboradores a súa participación neste número, e paso a palabra a Xavier para que il afonde un pouquiño nos artigos e no
aspecto máis antropolóxico da publicación. Bueno, pois eso, moitas gracias. Non sei, Xavier encomendoume aquí a representación dos autores deste número. Quería iniciar agradecendo ao Centro de Cultura Popular aquí en Lourenzo terme convidado a participar na redacción dun artigo para este número 54 de Raigame, e recoñecer, lóxicamente, o número 54 quere decir que hai moitos anos de traballo, e, un pouco Xavier actúa como coordinador, eu creo que merece tamén, por parte de quenes temos a posibilidade de un espazo de poder publicar aquilo sobre o que traballamos, nos interesa ou investigamos, que coordine a edición desta revista. E tamén agradecer a Diputación de Ourense, eu son de outra provincia, son de un concello que non é de Ourense, e realmente tamén require un recoñecemento, o compromiso que ten ca cultura tradicional e ca divulgación e difusión dos valores, tanto dos traballos de investigación como na propia salvagarda dos diferentes tipos de patrimonio material, cultural e inmaterial, e esta revista é unha boa mostra de difusión. Como ben decía Xavier, se reparte en todos os centros educativos e é achegable de maneira gratuita a todas as persoas, e, como ben decía tamén o César, é posiblemente a revista máis esperada, decía aquí, das persoas de Ourense. Decía Xavier, me encomendaba un pouquinho a presentación, a fondar un pouquinho nos artigos, podería fondar un pouco no que escribín eu, pero, sí que é unha revista, eu entendo que este número especialmente de Raigame é unha revista, é un número especial, porque se refire a un feito extraordinario. Normalmente entendemos a cultura tradicional como unha sucesión de costumes, de valores, de normas, de prácticas que se reproducen de xeración en xeración. Certamente é facilmente visible que se van transformando e adaptando aos tempos, pero sí que non sabemos ter en conta que só haber persoas extraordinarias. Se ten falado en números anteriores da revista sobre determinados persoeiros, de feito aquí tamén se fai, pero suele pasar por alto que acontecen a veces feitos extraordinarios que teñen unha influencia directa na configuración cultural das comunidades, neste caso no entorno noso no galego. E como ben decía Xavier, este vindeiro 12 de agosto se tende moita sona do eclipse solar total, como aconteceu hai 114 anos, do que se fala precisamente no primeiro artigo desta revista, e iso leva que temas da tradición teñen que ver tamén, ou temas da cultura tradicional teñen que ver con asuntos da propia modernidade. Decía que é un número especial porque é un feito extraordinario que influe o que nos trae presente, nos pon diante dos ollos cuestións que a mellor pasamos por desapercibidas, relacionados cas crenzas, cas costumes ou cos valores das propias persoas, como é os saberes tradicionais que existen relacionados ca natureza e especificamente neste caso co universo. De feito, un pouco que tratei de escribir, eu tiña varias anotacións dos meus traballos gráficos ou de campo relacionados ca percepción que ten as persoas sobre a lúa, especialmente artesáns, e a partir de aí fui construindo este artigo a proposta deste número de Raigame, e como cousas que temos dentro dos ollos, como é a lúa, a presencia do sol, o propio calendario, que pasan rutinariamente ante nós, pero que teñen un valor cultural para as comunidades, que ten unha tradición, unha memoria que influe na forma de entender o mundo das nosas xentes, e non só do rural, sino tamén de zonas urbanas. O primeiro artigo, de feito, que está escrito por dous astrónomos, recoñecidos a nivel galego e internacional, José Ángel do Cobo e Iván Fernández, actúa, de feito, como catalizador dos que escribimos detrás, porque fala un pouquiño da historia de como os eclipses que hubo durante os primeiros no século XX, no inicio, ese eclipse solar total, incluso hai unha foto extraordinaria do eclipse do 1912 no barco de Valdeorras, ca xente mirando o eclipse, e como estes feitos extraordinarios realmente despertan a atención e a admiración das persoas, non só agora, que tendemos a pensar en que agora nos tempos correntes temos tanto coñecemento científico e técnico que podemos chegar a todo, e de como isto se despertaba interese desde hai moitísimos anos. Ese artigo actúa como catalizador, explicando a importancia que tuvo cultural e a importancia
importancia que tuveron os eclipses e a participación e recolla aí diferentes persoas neste caso de Ourense e da provincia que recolleron testimonios, profesores de instituto colleron testimonios sobre esos eclipses e sobre a percepción que tiñan as persoas dese momento, e dicía que actúa como catalizador porque os segundos artigos que temos aquí, a partir dun proxecto de identificación de símbolos astrais, os símbolos ligados co universo que aparecen nos hórreos, non? Entón tamén nos traslada a fixarnos como hai determinada simboloxía que aparece no patrimonio. Neste caso fala dos hórreos, pero aparece noutros elementos patrimoniais tamén, non? Nos fala aí no artigo que moitas das persoas, iso acontece cando investigamos sobre calquer tipo de tradición, moitas persoas as reproducen e nos din que o fan por tradición, porque sempre se fixo así, e non son capaces de explicar realmente, porque, o pobo realmente practica a cultura, fai aquilo que considera, non lle busca explicación sempre a todo, non? Outro artigo tamén moi interesante que xa é o seguinte que encontramos na revista, é o dos reloxos solares, e nos desperta demais e nos chama moito a atención porque algo que pasa desapercibido en moitos lugares e é a presencia destos reloxos feitos con métodos moi simples da sombra e de pedra, que explica moi ben no artigo, e como están distribuídos, non? Desde hai moitísimos anos por toda a xeografía galega, neste caso da provincia de Ourense a que se refire o artigo. E ten especial importancia esta concreción de artigos, porque é o obxectivo un poquinho, entendo, Xavier, da revista, que é o da divulgación. Cando un lee a revista Raigame non se encontra textos, digamos, científicos, académicos, sino que está pensado para que o coñecemento, neste caso cultural, chegue ao maior número de persoas e que eso teña continuidade tanto no interese que poda despertar nesas persoas como en seguir buscando información sobre os temas que aquí se tratan, non? O artigo que eu escribín, que se titula E o feitizo da lúa, está relacionado con a presencia permanente que ten nas nosas vidas a lúa. Onte mesmo que me encontrei unha señora e preguntelle por que iba a ter unha neta e me dixo, naceu onte, nacera antonte. Claro, estábamos preocupados, a expectativa, porque xa pasara a lúa, non? Como a lúa sigue tendo presencia nas vidas das persoas, nas nosas, na nosa cultura, e a importancia que ten. Como seguimos mirando o ceo ao marxen de creencias e de religións específicas, non? Como os humanos e na nosa cultura e como as nosas tradicións nos encamiñan a seguir mirando o ceo, os astros, non? Como se escribía nos concilios toledanos, que falaban cando criticaban ese culto que había aos deuses do universo, non? Que se referían a toda a milicia do ceo, que había que acabar ca milicia do ceo, decía a Igrexa naquel momento, non? E de como intentas aí afondar un pouquiño de onde pode vir todo eso, e sobre todo explicar que esas creencias que teñen máis unha relación ca incertidume, ca superstición, ca creencia da protección de elementos da propia natureza, neste caso do universo, que é unha relación física, non? Que xa existe desde hai varios miles de anos e que, vemos, como decíamos antes, centralizada no primeiro artigo dos propios astrónomos. De como a lúa, que se intenta demostrar un poquinho aí, de que esa crenza da lúa está máis ligada a un aspecto psicolóxico das persoas, de sentirse, de ter a seguridade de que os cultivos de que van a plantar, pois que se dean, non? Encontramos testimonios cando preguntamos sobre persoas que traballan no campo, de que solo miran a lúa para plantar determinadas cousas. Pois solo miramos a lúa para plantar as cebolas e non as zanahorias, patacas, que tamén van debaixo da terra, que terían que seguir a mesma lógica. Pois porque as cebolas, como se di no artigo, apodrecen antes, non? E encontramos varios testimonios. Isto nos leva a concluir que as creencias tradicionais vinculadas co universo moito máis xa foron criticadas por escritores romanos e gregos, non? De que eso obedecía a superstición, que non se podía relacionar a influencia dos astros en cuestións da vida, ou en cuestións da vida das plantas, ou en cuestións da vida das persoas, e como realmente pudo chegar hasta os nosos días, cando ademais pasou polo medio unha condena clara do cristianismo con relación a
as creencias en deuses ou en divinidades que estuveran fora da Santísima Trinidade, máis alá do Deus cristián. E como aínda así, no século XXI, no 2026, continuamos encontrando xente que sigue guiándose pola lúa para plantar, para pensar que ese día vai nacer unha neta, para pensar que ese día lle vai parir o animal que ten preñado na casa, incluso, como se inicia no artigo, para ir cortar o pelo ou cortar as mesmas uñas. Encontramos persoas de 20, 30, 40, 50, 60, 70 anos e continúan reproducindo algo. É dicir, aquí hai un mantemento, digamos, ritual, aunque sea de maneira sublime, non tan explícita, é absolutamente extraordinario. En dous documentos de finais do século XIX, un de Manuel Murguía fai referencia a Estrabón. Estrabón foi un xeógrafo romano que non chegou a pisar nunca a Península Ibérica, pero fixo, bueno, como facían os romanos cando iban a invadir, non? A ver como era aquelo e explicaban todo aos seus superiores. Entón recollían todo eso en documentos históricos, xeográficos e demais, e falaba de un culto de un deus innominado, non? Nas noites de plenilunio. Iso decía o Estrabón cando chegaron os romanos a Galaequia, e sobre a Galaequia. E hai un documento de un Nicolás Tenorio, foi un suiz que estuvo en Viana do Bolo a principios do século XX, e el, aparte de exercer a súa función como suiz na súa primeira instancia de Viana do Bolo, visitou os lugares, as aldeas do seu partido judicial, e recolleu todo eso nun libriño, xa marchará daqui, La aldea gallega, e nun desos fragmentos un fragmento do libro recolle como as mulleres e os homes saían a danzar a noites de plenilunio, especialmente no verán. É increíble como 1900 anos despois de, varios séculos, tantos séculos despois de tanta, digamos, represión a estos cultos, como se mantivo hasta inicios do século XX. O propio Vicente Risco recolle tamén das mulleres en Carballo que despois dun mal parto iban á lúa como elemento protector, e inda que desaparecera esa expresión ritual nos nosos días, sí que insisto un pouco no que decía antes, xa acabo tamén, vou acabando, de como a persistencia da lúa nas creencias da población é absolutamente extraordinaria. De aí o interese que ten, entendo, esta publicación a partir dun feito extraordinario como é o do eclipse, traernos a colación a importancia que ten os eclipses para a poboación como elemento de configuración cultural, non polo eclipse en sí mesmo, sino pola importancia que lle demos a todo o que acontece no universo, inda que non entendamos nada do que este pasando aí. Precisamente non entender nada deso nos leva tamén a desarrollar determinadas creencias, a crear divinidades. Seguimos mirando alto cando ten que ver ca religión e ca creencia nas xentes da nosa sociedade, e esa persistencia que chega hasta os nosos días, non? E de como medimos o tempo a través do universo e de como creemos que eso influe na vida da terra, das plantas, e o continuamos a facer. Non temos que pensar con isto que todo o mundo que cultiva terra e plantas ni siquiera hai 100 anos estaban de acordo. Quer decir, non temos que facer do extraordinario de xente que pensa así, que todas as persoas que vivían nesa época pasaba como agora, creían exactamente que a lúa iba a facer que nacera, que era o parto, que naceran as plantas. Non todo o mundo estaba de acordo. De feito, un pouco no artigo tamén intento desmitificar eso. Non podemos crear mitificación a partir das crenzas das persoas. Non todas as crenzas son universais, ni siquiera na mesma cultura. E, con relación aos dos artigos, un pouco temáticos das crenzas vinculadas, as crenzas tradicionais vinculadas co universo, están esos tres. Víame contando ahora saber cando viñemos de camiño que varios artigos quedaron pendentes porque os autores ao final non entregaron. En realidad tamén un pouco justificaba no sentido en de que ter os datos tomados é relativamente cómodo, facer o traballo de campo é hasta moi gratificante, pechar un artigo a veces require dun tempo e dunha dedicación grande, entón, pero creo que queda un número moi interesante sobre algo que non se fixera, que é sobre un feito extraordinario vinculado neste caso ademais co universo, como eso influe
na cultura e na configuración cultural da nosa sociedade, máis especificamente cítase moito do valor e da diversidade cultural que existe na provincia de Ourense, bueno, sur de Lugo un poquinho, que me toca a min tamén, non? Bueno, non sei, un pouco máis. Por moitas grazas, algunha cuestión? Non? Bueno, pois si queredes plantear algunha, é o momento, non? Non, son os hórreos tamén hai a astronomía dos hórreos. Sí, bueno, sería non, a Fátima, a persoa. Sí, sería Fátima da Universidade, é un traballo que levan facendo dende hai anos multidisciplinar, porque están involucrados tanto a universidade, diferentes campos da universidade, despois institutos e colexios de primaria, están o facendo na provincia de Pontevedra. Para min, a hora de coordinar esta revista, igual que moitas outras, vamos aprendendo cousas. O de etnoastronomía pois era algo totalmente descoñecido para min, non? Vamos descubrindo cousas que están aí, como dicía antes Xavier Viana, nos castros vemos elementos, nos canastros, nos hórreos vemos elementos ornamentais que están aí, que de repente non lle prestamos atención, pero cando chega unha persoa que sabe máis que nós, descubre que teñen unha simboloxía e que teñen algo especial. É o caso destas estrelas, lúas e soles que adornan estos castros. Están facendo un traballo moi interesante, como digo, non solamente a nivel universitario desde a súa formación, sino que fan partícipes a institutos e rapaces máis pequenos, que me parece unha cousa moi interesante, que sexa algo que colabora todo o pobo, todas as idades e un amplio abano de xente. Moi ben, bueno, pois moitas grazas.